Hoxe foi o último día para mercar os agasallos e a maioría dos veciños da comarca xa viñan cos deberes feitos. Todos aseguran apostar polo comercio local, pero sempre están os que esperan a última hora e os que non comparten este festexo. No, non tengo pensado comprarlo. En Cambados, comercio local. En el comercio local sempre hai que apostar por el pequeño comercio de la zona. Non me gustan esas fechas, ni Día del Padre, Día de la Madre, San Valentín. No estoy a favor de esas. No sé, le regalaré cariño y poco más, porque no creo que haga mucho más. Home, eu espero que respondan ben, se non sei como van a responder. Bueno, algún sí, non, xa che digo, sempre me fan algo. En Zara y le cogí una cosa de mi tienda de Cosméticos París. Se acostumbra siempre a hacer el regalo porque el padre, saben que el padre también es pilar fundamental de la familia. Os que comparten este día decántanse por un pequeno detalle e o gasto de media rolda os 40 euros. Non sei, 30, 40. Bueno, máis ben detalles así, vamos, o sea, grandes regalos tampouco fan falta. Pues baratito porque estamos en austeridad. Aproximadamente 30 euros. Pues gasté sobre 50, 60 euros. Pues nada, sobre 40, 50 euros, mucho no. Lo de mi tienda ya está. 30 euritos, como mucho. Nada pa más. Os hostaleiros da zona móstranse contentos con esta campaña que mellora os números dos últimos anos. Bueno, muy bien, la verdad que tenemos unos días buenos, la verdad, el sábado y hoy, bien. Bueno, yo creo que mejor, que vamos mejorando un poquito a poco. Home, supoño que mellor porque ao coincidir en festivo vai ben pa todo o mundo, a xente sale, regala, fai compras. Estes números teñen máis importancia nun momento no que internet está en auxe. A pesar de iso, os comerciantes consideran que debería regularse. O problema de internet non é en sí a venta por internet, é a falta de regulación que ten a venta por internet. E isto é un limbo e vale pa todo xa. Pero afecta a todos os sectores, non afecta solo ao comercio, a todos os sectores.